show. No night tonight. Gracias, moi boas noites. Benvidas ao Land Rover My Show. Aquí estamos, hoxe entramos tarde, Van ser menos 5, Hoxe vamos tardísimo. Os traves en... Ustedes non escoitaron na casa, pero dixeme un fulano, pois móvete. É que para o arbón, Como te chamas? Eu, José. Non me meter moito que lle teño medo. Eres bravo, Unha culebra. Déxame o paraguas, cabacho. Eu regalaba o paraguas, pero non se pode porque é da TVG e hai que devolvelo. Espera, méteme un dedo na boca, verás como devolvo. Este señor non está correcto de todo, No, espera. Tú, de onde ves? De Verín. De Verín. Choveu en Verín hoxe? Está chovendo. Uf, cuidado, A mezquita hoxe fixaron un esforzo que casi non chegaron aquí, fai nada, un cuarto de hora, o sea, que un aplauso, de verdade. Moitas gracias. Ai, moitas gracias, E coxe... Había tempo que non viedes unha persona en manga corta, Pero que maneira de chover, Dios mío. Isto había que cubrir Galicia, cubrila. Pero cando empezou a chover? Empezou a chover hai 2 ou 3 meses. Isto non vai parar nunca máis, e veña chover, veña frío, había unha borrasca, como chamaba a borrasca que marchou xa? Ingrid. E a da hora? Josep. Pero isto que é? Non pode ser. É que hai máis borrascas que xente, Isto é terrible, Toma, garda o mon porque... Vamos poñer aquí agora estos que levaban así parado. Levámonos aquí atrás, sí. Había xente que levaba aí atrás, ganaderos e todo. Sí. E o bastón. Unha cousa, dixéronme que había no público tamén xente de... De Suiza, pode ser? De Suiza? Sí, telos ali, mira. Además, están en Suiza a maior parte. Pero... Menos os... Vostedes é de Suiza? Tú vives en Suiza? Eu sí. E tes máis frío aquí en Galicia? Todo isto. Pero estarme dicindo que fai máis frío aquí en Galicia que en Suiza? Escapei o frío, pero teño máis frío aquí, É chove. Tú vives en Galicia ou en Suiza ou vives aquí ou estuveche en... Non, eu vivo en Suiza. Vale. Pero onde eres, digamos, nacido? Nacido en Carballo, na parroquia de Entergruces. Aí hai E fai máis frío en Suiza que en Carballo ou en Carballo que en Suiza? Sí, está a cousa... Por aí anda. Chove máis aquí. Uf, cuidado, E esta familia? Sí. Pero vivides en Suiza todo? Sí. Vosotros... Basilea, precioso Basilea. No, nunca estuve, pero ves que... Quedas invitado, ves cando queras, allí, que é un sitio que nunca pasa nada. Si no, non pasa nada. No, é como unha película de Oliver Laxe. Parece que non pasa nada, pero bum, de repente... Claro, tú fuchete hai moitos anos para lá. 43. 43 anos que te fuche? Sí. Tú tes aforrado 1 millón. Non chupo, moito. Ali cunde moito o carto, Sí. Diz que ali, con traballar un pouco, pa! Pola calle, E así, tú tes ca carretilla. pensión de alá? Ainda non cobrei,
porque estou pensionado desde o día 31 de diciembre. Pero pensión suiza? Sí, pero penso que vai Buah, ser... esa é fuerte, eh? Sí, Eso sí, canto sí. pode ser a pensión suiza? Non podo dicir. Xa unha daqui boa. No, pero non. Son 2.000, ali son 4.000, eh? Eso sí, é sí. unha quincena. Que maravilla, eh? Ahora o que hai que ter é salud para gastalo, eh? É verdad, é verdad, é verdad. Tra. E en Suiza teñen extraordinaria tamén. Ai, non. Ai, sí, a partir do ano que ven. Sí. A dos Estados... Ostras, toma aí! Sabedes que... Colle, micrófono. Sabedes que tempo está facendo en Suiza ahora? Ahora mismo parece ser que va a empezar a chover a partir de mañana. Sí. E nos marchamos mañana. Marchade mañá para Suiza, non? Fai frío ali tamén, non? Bueno, Aí bastante. hai boas chaquetas, non? Sí, ahí está, mira. Sí, nos te boa, eh? Esa da boa. Isto valeu cartos, eh? Home. Valeu, sí, esta piel, eh? É piel. De verdade. Piel, eh? E leva chaleco por debaixo. Sí, Me cago en bufanda, camiseta, pero tú. Espera que isto é espectacular. Vamos fazer unha cousa. Aproveitando que estamos en directo, pasa un minuto das 10 da noite, hai moita xente que nos ve dende fora de Galicia, dende Suiza, hai moita xente que nos ve dende Suiza, de moitos sitios do mundo. Si alguén nos ve dun sitio que estean pasando ahora máis frío que nós, que chova máis que nos chame, non é fácil, eh? Non é fácil, eh? Vai servir que ir ao millor a Estados Unidos ou por aí. En Estados Unidos están a menos 20, a menos 30, a xente está desenchufando os congeladores. Claro, porque non fai falta. Que fuerte. Por certo, falando do frío do tempo, a semana pasada, creo que foi, eu saquei unha noticia que facía moito frío, pensábamos nós que facía frío, porque houve un paisano. A semana pasada, cando viñeron as xeadas aí, cando veo a nevada aí, dixémonos, fai moito frío. Pois non. Houve un señor de Xermade, que xa deu a noticia na Voz de Galicia, que dicía, ten que vir aínda ao frío. Este sinvergüenza está aquí no plató, non? Está por aquí. Hey. Que tal? Como te chamas? José Manuel. Tu eres de Xermade? Sí, señor. Pichita aí no periódico, eh? Bastante ben. Bueno, está ben salir no periódico que non seña unha esquela, que que che iba a dicir eu? Non entendín eso do que o grelo pide frío. Sí, Sí, sabe moito mellor. pero cando saleu esa noticia xa facía frío. No, pero tú a que lle xa chamas... nevara. Xa nevara? Sí. Pero tú a que lle chamas frío? Cando estamos a menos 3 grados, menos 4 grados. Tú estás cómodo, menos 3, tú estás... Eu bastante ben, os grelos non tanto. Pero o grelo tamén non joda a xeada. No, Vas a ver tú... é resistente. Vas a ver tú máis de grelos que a mí. depende. De comer ao mellor, Tú dedicas, o sea, botas grelo. levo 26 anos. E este é bon ano de grelo. Moi bon para producir, moi malo, bastante malo para vender. Non Porque hai entendo. muchísimos. Non entendín eso. Hai moitos, O sea, que veñen moitos. hai moitos. Entón vai máis barato. Claro. Mal, non me gusta Non eso. me gusta nada. Era mellor que houbera poucos e caros. Exactamente. Efectivamente. Pero este fin de semana sí que fixe frío. Sí, pero Non tiña me que... digas que non fixe frío este fin de semana. Bueno, aguantábase. Este fin de semana houve neve por todos os E sitios. fomos ornamos todos os días. Por que só hai que ir pola mañá? No, ás 8. Ás 8 de aquí. Pola mañá, da mañá. Empezamos ás Carallo, 8 en punto. e dices, no, para min, eu non me levanto a esa hora. Bueno, pero cada un é cada un, E tiene que ser cada unha delas. E ás 8 da mañá vas coller os grelos. Sí, Vale, pero fixo frío este fin de semana. sí, normal. Pero aínda ten que vir máis frío logo. Ainda pode vir, Creo, temos dado unha chamada de... Como de Toronto? Un tipo que non está vendo desde Toronto. Pero Toronto, Canadá. Ostras. É que lle dicimos agora. Alex se chama. Alex, moi boa noite. Ostras, pero está aí Boa o tipo. noite. Está aí o tipo, que tal, Alex? Habíate mandado dos grelos pa aquí. Alex. Pero, Dime. que temperatura hai aí, Alex? Agora mesmo menos 14, menos 15. Non é o mismo, verdad? Menos 14, menos 15.
tú Pero notas... xa estivemos a menos 20, menos 22, menos 23. Claro, aí é onde digo eu que hai que desenchufar os congeladores, porque o congelador traballa a menos 18, non? No. Entón fai máis frío fora que dentro do congelador. Tú de onde eres? Pois sí, non fai falta o congelador neste momento, non? De onde eres ti? Eu son de Coruña, da Coruña. Notache cambio, claro. Canto levas aí en Toronto? En Toronto, 6 anos. E que hai en Toronto? Non hai nada, non? Que hai en Toronto? Pois hai uns cantos edificios, non, hai cousas, pero hai moita neve en inverno, eso sí tamén. Ti que faz? Que faz aí? A que te dedicas? Eu son enxeñeiro de procesado de imaxe. Vale. Pa diante. É boa parca o abrigo que levas, A ver, podemos... Sí, fai falta. Enséñame, é buena, é boa parca esa, Ostras, é buenísima, Fai falta porque senón non se pode sair á calle. E que levas por debaixo do abrigo? Volar. Dúas capas, pero solo porque vou estar aquí 5 minutos. Gore-Tex, termolatil, a tope, non? Sí. Aí que hora é? Aquí son as 4 da tarde, 6 horas menos. Todo ao revés, todo mal. Ou todo ben. Eu vi algunha noticia de algún sitio de Canadá de sensación térmica, non temperatura de termómetro, sensación térmica de menos 50, Sí, pero eso en Toronto non é tan frecuente. Eso será máis Calgary, máis para o oeste de Canadá. Claro, aí tú canta vía tamén que non vías unha persona manga corta. Perdón, non te escoitei ese último. Non para nada, é unha tontería, non para nada. Oye, pois, Alex, gracias por chamar e cando veñas pola Coruña estás invitado a vir aquí ao plató cando queiras. Moitas grazas. Hasta logo. Toronto, Estuveche en Canadá, non? No. Pero tú estuveche en Estados Unidos. Sí, pero non ao frío. Bueno, facía frío, nevaba tamén. En Estados Unidos? Sí. Pero que ponga aí República Dominicana. Tamén estive en República Dominicana. Con Lea. Pero chama un da República Dominicana. Pero para rirse de nós. Pero... bueno, me jode. Hola, moi boas. Boas noites. Bueno. Ostras, mira, vaya dos jaiteiros. A ver, eu dixen que chame xente de sitios onde teñan máis frío que nós. Aquí fai frío. No, onde estades? En Santo Domingo. Oh, República Dominicana. Vale. E as chaquetas? Chaqueta no coche, quedounos no coche. Sí. Se queredes, vademos hasta Toronto, que está aí ao lado e está precioso. Que temperatura... Que hora é? Antes de nada, que hora é aí en Santo Domingo? Aquí son as 5 da tarde, hai 45 grados máis que Toronto. Bueno, pero cantos hai? Cantos grados hai? Hai 30. Hai 30 grados? Que asco máis grande, por favor. Que asco. Aquí levábamos días que non chovía, empezou a chover hoxe un pouco. Mangantes, o sea, os tíos chaman aquí para rirse de nós, nada máis, Sí, aquí estuvemos hoxe sol, playa e arena, botando unha placa aí nunha obra. Ah, moi bien, xa se volve cara de traballadores. Se vos cara deso.
Hai moito galego pola República Dominicana ou non? Somos 3.000. Pensei que iba a decir somos 3. Nosotros dos. Hai 3.000, de verdad, sí. Pois en Toronto hai un. E non van ir máis, me parece. Oye, gracias por estar vendo e gracias por chamar, gracias polo vacile. Un aplauso grande para él.